O Concello de Maceda garda un pequeno tesouro, un museo no que se rinde homenaxe a unha figura especialmente importante na nosa historia, o médico rural. Recolle toda a historia da medicina rural en Galicia durante o siglo XX, desde principios de siglo hasta o ano 90, donde se crean os centros de salud e a figura do médico rural xa deixa de ser inexistente, no sentido de que antes era solitario, traballaba as 24 horas do día, os 365 días do ano, cun salario mínimo, con vocación de entrega. O médico, quizás rural, era unha das figuras máis emblemáticas e máis queridas dos pueblos da zona rural de Galicia. Era amigo, confesor, veciño, psicólogo, en fin, formaba parte día a día da vida dun pueblo. O que comezou sendo un sono foi empezando a cobrar vida no ano 2016. O museo hoxe atópase nos baixos do concello, pero hai en marcha un proxecto moi ilusionante, a recuperación dun edificio que se pretende destinar a actividades culturais e no que se ubicaría definitivamente o museo. O museo atopamos que pezas quizás de principios de siglo, donde o médico rural tiña poucos medios diagnósticos, un fonendo, un termómetro, un aparato de tensión que compraba el mismo, que non lle proporcionaba a administración ni nada, sobre todo o que sí tiña un gran ollo clínico. É dicir, conocía os pacientes en todas as etapas da súa vida, que é fundamental, desde a niñez hasta a adolescencia, a todo. Entonces era un médico observador, por así decirlo, clínico, no sentido que exploraba o paciente con medios diagnósticos escasos que tiña, pois nunca deixaba de palpar, de auscultar, de estar ao lado do enfermo. Está dividido en diferentes zonas, en cada unha delas hai infinidade de pezas, todas doadas por antigos médicos rurais ou polas súas familias. Tras de cada pieza hai unha persona, un médico, unha historia. Entonces con isto pouco a pouco fomos elaborando o que é o museo, a estrutura do museo. Creo que si se deciden a visitalo, son 9 zonas temáticas, en cada zona temática explicamos e sin darse conta contamos a historia da medicina rural. Parte do museo viaxa por toda España como unha exposición itinerante que xa percorreu localidades como Sevilla, Alicante ou Zaragoza. Tamén participa en congresos médicos e recibe ao longo do ano numerosas visitas. A xente queda impactada, é dicir, non pensa que aquí non pueblo pois haya un museo pionero a nivel de europeo que describa dunha forma sencilla o que a historia da medicina rural, que eu creo que un dos patrimonios inmateriales máis importantes que temos en Galicia, é máis apreciado por a xente dos pueblos. A xente causalle impresión porque haber un museo pois dase conta da evolución do que, é dicir, hasta os anos 70 a medicina aquí pasouse de edad media a edad totalmente actual, contemporánea, donde a partir dos anos 70 empezaron a antibióticos, vacunas, medios diagnósticos de tal envergadura que, bueno, hoxe en día pasouse dunha mortalidade de 40 anos a principio de siglo a 80 na actualidade. A historia da que falan todas estas pezas está repleta de anécdotas. E, bueno, eu atendí un parto, foi bastante complicado no domicilio, bueno, cuando me dixeron a familia cuánto era, dixenlle, mire, o único que lle pido é que lle poñan o meu nombre, porque o que fixe non ten valor. E, bueno, ao cabo de 25 anos, estando indo por a zona de Trives, pareime nun restaurante a comer. E, bueno, vi que tiño un trato moi especial, iba a camiña a familia, e, bueno, dixeronme que non era nada, que estaba invitado para casa. Eu dixenlle cal era o motivo e dixome, eu chamome José Manuel, como este, en ese momento apareceron os pais cunha tarta con velas. Entonces foi un regalo para min que é o importante.